Despois dunha longa peregrinación, contemplar a ría de Ribadeo con esta vista desde Atalaya é a mellor bendición. Me parece moi interesante toda esta zona de Lugo que, bajo mi punto de vista, es bastante desconocida. Ou chegar a Lourenzá e ter os pés o monasterio de San Salvador. Descubrir no seu interior o relicario barroco sempre deixa coa boca aberta, incluso os máis acostumados a ver as maravillas do mundo. La arquitectura, toda la cultura, es bastante sorprendente. Así se quedaron estes influencers de viaxes, xornalistas e axentes especializados de medios de todo o mundo. A Deputación aproveitou a visita a Galicia destes especialistas e converteunos en peregrinos por un día para amosarlles con varios itinerarios as potencialidades turísticas dos concellos polos que pasa o Camiño Norte. Para facer que a provincia teña xa un pouco máis de eco, non só o que estamos afeitos a coñecer polo Camiño Francés. A chegar outra experiencia xacobea aqueles que converten as recomendacións en milleiros de visitas. As primeiras impresións moi positivas. Para mí é moi interesante. Eu creo que para mis clientes les van a gustar moito caminar este parte do Camino del Norte. Este camino é para un cliente máis de máis calidad, máis tranquilo e, bueno, que busca algo máis que el tema religioso. O Camiño do Norte triplicou en 10 anos o número de peregrinos, pero segue a ser un dos grandes descoñecidos. Con estas visitas, o organismo provincial quere situálo en alternativa de calidade para o Xacobeo 2021. O plan estratégico que está trazado ao longo dos anos nos vai levar unha parte moi importante, por eso estamos hoxe neste fan trip. As cousas hai que facer de lonxe para que den o seu resultado, e ese resultado vai se ver recompensado no 21. As excursións continuarán mañá cunha visita guiada polo casco antigo de Mondoñedo e rematarán cun descanso no Spa de Vilalba. O sábado coñecerán a capital chairega e asistirán á oración do San Simón da Costa nunha queixería vilalbesa. Os expertos participan no terceiro fairway do Camiño, que se celebrará do 10 ao 12 de febreiro en Santiago de Compostela.